pois isto era no mes de xaneiro, cando as noites son longas e os días moi curtos, e eu volvía de traballar, eu traballo viaxando por toda Galicia e viña reventada de traballar. Resulta que, bueno, tuve unha mala sorte de que non fun previsora, cando me dei conta estaba a punto de quedar sin gasolina no coche. Entón, bueno, decidín parar a beira da carretera, buscar, porque tampouco tiña moita sinal no móvil de cobertura, eu tiña que saber a cantos quilómetros estaba a gasolinera máis cercana, non? Entón, bueno, aparquei tal como puiden, saquei o móvil para mirar pois, onde estaba esa gasolinera, que eu necesitaba como a vida. E na oscuridade, sin máis, porque era unha carretera oscura, nunha aldeíña de Ourense, e empecé a escoitar un sonido que me chamou moito a atención, porque me sonaba moi familiar, non? Estaba na penumbra total e de repente empecé a escoitar. Irorererere. E ostras, isto que é? Isto me sona moito. Irorererere. Digo, uff, isto me sona demasiado familiar, digo isto. Entón, decidí contestar a ese sonido porque me sabía perfectamente de quen proviña, da persona inicial que proviña, pero non podía ser porque esa persona está morta, non? Entón, decidí contestarlle na liña e lle dixen erererere, e me contestou outra vez erererererere. Me fun aproximando pouco a pouco na penumbra e, bueno, tamén eu tiña un certo medo de, caramba, eu sola, nun sitio que non coñezo, tiña medo de que o mellor podía ser, pois, non sei, unha persona que me fora a atracar ou calquera cousa, pero non, tuve unha grandísima sorte de, era que eu pensaba, non? Me aproximei e vin, pois, unha persona alta, delgada, con bigote, e me dixo, mira, son Alfredo Mercurio, vamos a ir a unha festa ahora de, pois eso, de Remember do grupo Queen. Eu son fanática, non, o seguinte de Queen. Entón, bueno, tuve que ir con el de festa, deixei ben aparcado o coche e marchamos. Bueno, estuvimos toda a noite de festa, o día seguinte eu tiña que volver a traballar. Bueno, fun como puiden, porque a verdad que foi unha experiencia estupenda, porque foi como sin conocernos de nada, sin coñecernos. Sobre todo o feito de que el me contestou, eu lle contestei, estábamos na mesma sintonía, sin ter nin puta idea de quen era un ou outro. Foi moi gracioso, foi moi simpático, pasámolo genial. De feito, a partir de aí, incluso fixemos unha pequena pandilla, fixemos máis amistades. E agora, de feito, cada vez que paso pola zona, pois moitas veces baixo a ventanilla, ainda que non haxa ninguén, e berro o grito de guerra, non? Que irorererere, por se algún día me contestan con irorererere, e imos de festa outra vez. Estou desexando, a ver se algún día se cumple.